Bueno, eh aquí estamos de novo. unha pausa rápida, un descansiño e ímos a, a recta final. Agora, agora o que temos é eh, prevista unha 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 intervención, unha sesión mm, bueno, un pouco diferente, non? Un pouco máis conversada, non tan non tan, digamos, medida e controlada a, a través de unhas diapositivas ou dunha presentación, non? Entón, a a idea que vedes o o, o título, non? Este coloquio de boas prácticas na biblioteca escolar, pois ten ese eh ten eh pois bueno, dúas características, por unha banda esta, non? de que isto sexa un coloquio, non? que sexa unha conversa máis que unha sucesión de monólogos ou unha explicación máis artellada. Non? Pero tamén a esencia do asunto é que, é que as catro compañeras que están que están aquí neste momento, que, bueno, vedes os seus nomes, María Jesús, Beatriz... Bueno, a orde realmente está, primeiro, eh, máis alonxada está María, non? que, que era da Escola Oficial de Idiomas da Coruña. Eh, eh, ves, Patricia, ¿no? Patricia de, do, de San Pedro de Bisma, de Cervantes, que está María Jesús, e aquí Beatriz do Ies de Espiñeira de Boiro, ¿no? Entón, eh, elas eh, pertencen a, a este grupo oso, ¿no? O grupo dos centros que se incorporan ao Plan B moi recientemente, ¿no? Son Plan Bs moi recientes e, en cambio, eh, pois pues están aquí porque teñen grandes experiencias superinteresantes e moi moi sugestivas e moi eh, bueno, moi dignas de ser contadas para, para, que, para que, digamos, poidades ver que non hai que tampouco esperar moito tempo para empezar a ver como este, es, este, esta participación no plan empeza a florecer e a gromar. Desde o primeiro momento hai iniciativas e eh, eh, cousas que se fan que, que xa dan resultado e se notan rapidamente, non? Vale, entón, esa, esa era a idea deste coloquio e imos empezar así sin máis dilación. Deberíamos igual estar vendo unhas imaxes, unhas, unhas imaxes dos vosos centros e cousas que aparecerán por aí, pero bueno, que simplemente nos sirven como fondo. Esa música xa debería estar deixando de sonar, non empezando. Pero todo isto é a cousa así de, de traballar en directo. Eh? Esto na, en diferido se soluciona. Bueno, hai unhas imaxes tamén así ao principio de, de distintos lugares, a veces, eh? San Román de Cervantes, están os bancares de Lugo. Eh? É unha escola, bueno, pues un lugar maravilloso, pero que efectivamente moi diferente, por exemplo, pues de de Boiro, ¿no? Mirade, eh, esta esta é unha imaxe dunha, dun rincón de de Boiro que e logo está, claro, a escola oficial de Idiomas da Coruña ponía unha vila, unha cidade grande, unha gran cidade, eh? Bueno, a ver, unha gran cidade. E logo está San Pedro de Bisma, que está na Coruña, eh? pero que non parece. Eh? Verdad? San Pedro de Bisma é como unha especie de lugar rural no medio da Coruña, non? que vas pola Coruña, un lugar moi urbano, das unha volta unha esquina, e de repente, pues, unha galiña, un... unha vaca. vaca, pastando, sabes? E dices, astras, que pasou aquí? E eh? tal, e estás, pues, estás ali Coruña. Eh? Bueno, entón, comenzamos, parece vos compañera, sí. Las... Vale, pois pues vamos a ver. Tiña, temos eso sí un pequeno guión, non? algúns puntos que nos apetecía tocar. Por exemplo, o primeiro, o primeiro falábamos de que, bueno, pois pues sí, efectivamente, o principio eh, hai un pouco de de vertixe, non? De vertixe, de medo, de decir, bueno, a ver, nos metemos en esto, vale, temos o plan, veamos, empezar. Entón, Eh, bueno, pues temos ademais unha unha aportación económica, un apoio institucional, entramos dunha dinámica e decimos, bueno, e ahora non será moito isto, que por onde empezo, que medos, que... Cales foron eses primeiros medos, non? Esas primeiras así sensacións de, de decir, que difícil, non? Por onde empezamos, que, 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 que vos daba máis medo? A ver, quen empeza? María, veña, empezamos por ali, por o fondo. <laughs> que foi o primeiro? non sei, eu de maneira persoal eu son moi temerosa, pero neste caso non o fun tanto primeiro porque temerosas foron as da dirección da miña escola que me puxeron a diante case sen coñecerme eh, porque eu acababa de chegar, eu cheguei no 2019 a escola, viña de outra comunidade, viña de Extremadura onde as cousas en bibliotecas están moi por facer aínda e máis en escolas de idiomas. E, e tiven a santa sorte de que, de que varias persoas do equipo directivo me dixeron pois veña, vamos, e ainda por cima vamos presentar o plan B. E dixen, foi. Iso foi no 2020, evidentemente non, non o deron, lóxicamente. E, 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 é bo que as cousas non acontezan eh, cando unhas pide e que, e que haxa un repouso. E como hoxe creo que era Cristina que dicía iso, que hai que comezar facendo antes de, de pedir. E, e ese ano sí que nos valeu a nos Primeiro, porque foi un ano moi atípico para todos, nos tivemos que fechar a sala. Temos unha escola moi grande. Eh, somos En, coas extensións máis de 100 profesores, case 5.000 alumnos, 11 linguas diferentes, abrimos desde as 9 da mañan até as 10 da noite, e, é dicir, hai unha serie de condicionantes que non teñen nada que ver, imagino, co colexio de Cervantes, claro, no? claro. E, <laughs> con persoas que, que, veñen desde os 14 anos até os 90, ás veces, e, e claro, iso son as particularidades, nós somos, somos unha escola bella, ainda que somos un bebé plan B, realmente somos uns velliños dentro das escolas de idiomas e entón había aí un como unha paradoxa porque real, había unhas dinámicas creadas de anos anteriores e a pandemia veu nos ben para facer unha pausa, dicir, i, e agora vamos a enveredar por outro camiño. E no? uh -huh. empezamos un pouco por aí. Tamén tivemos moita sorte eh, porque veu unos a ver Netflix uh -huh. Eh, porque Vaca Films fixo un, no sei se, si, unha serie, non sei se si coñecedes, que se chama El desorden que dejas. Sí. E hai unhas imaxes preciosas do Instituto de Celanova, uh -huh. pero a sala de profesorado é a nosa biblioteca. Uh -huh. <laughs> entón, eh, por esas máxias do cine, eles fixeron, remodelaron todo de tal maneira que xa o fixeron todo. Uh -huh. Quer dizer que xa nos fixeron o favor de sacar aquelas vidreiras, eh, de remodelar aquilo, e nos vimos aquilo, que eu era nova e non, o tiña, non estaba tan habituada a velo como estaba antigamente, e o resto do profesorado viu no de outra maneira. E iso xa nos abriu unha porta que foi fantástica. Uh -huh. E, en fin, deixo falar as miñas colegas Pois, pues mira, pode falar Chus, por exemplo Outro extremo, non, do, do, Habano Do centro de, de Cervantes, non? Un pequeno CPI na, na montaña Sí, aí no no corazón dos Ancares. Si sí, nós somos un colexio un colexio moi pequeniño, eh so, so, somos 30 nenos e nenas o eh, profesorado pois tamén moi pouquiño. Eh temos desde unha nena de tres anos ata o grandullón de de 17 anos. Eh, entón, bueno, eh o certo é que eh, é un colexo pequeno, pero eh, isto teño que dicilo, é un colexo moi grande eh, en canto a eh, o alumnado que temos, eh, o profesorado e eh, as familias. Porque, eh, sendo tan pouquiños, a verdade é que se chegan a facer cousas moi interesantes gracias a que, a que hai moita eh, colaboración e moita implicación por parte de, de todos. Eh, bueno, en canto a iso dos medos e das preocupacións, eu cando estaba mm, lembrando, eh, bueno, nos pasamos moito tempo pensando, non, realmente nos primeiros cinco ou seis meses non gastamos nada, porque estivemos aí dándolle voltas, dándolle voltas, dándolle voltas, falamos moito entre nós, e eh, isto sempre lle lo digo aos meus compañeros, por favor, Deixademe verbalizar todo o que teño na cabeza e, e, e contádeme, porque, porque realmente iso axuda moito, que falar do, do, das ideas que se chocorren, e, e escoitar os compañeros e compañeras, e, e os nenos e nenas. Pero eu lembro a primeira vez que chamei a, a unha persoa do equipo de asesoría, que non recordo agora que, que me atendeu, pero para min foi unha chamada moi especial porque sería por setembro, imagino, porque era cando vimos as diferentes asignacións que tiñamos e para que era cada cousa. E claro, non tiñamos claro onde meter equipamento. Pero que é iso de equipamento? Eh, funcionamento. Como? Funcionamento. A ver, en que podemos gastar? E bueno, foi chamar. Eh, eh, o, que, o que me atopei, foi unha persoa que me tratou cun cariño, cunha atención. Bueno, que nese momento todos os meus medos disipáronse porque deime conta de que en todo o proceso ia estar moi acompañada e, e que ante calquera dúbida ia, ia ter alguén que, que me iba a xudar e que nos ia axudar en todo o proceso. Entón, o certo é que, bueno, o meu agradecemento a, a todo o equipo de asesoría, porque sodes moi importantes en, en todo o proceso. E, como vos comentaba, eh, nos implicamos moito ao alumnado. De feito, empezamos midindo a biblioteca. E foi o propio alumnado que midiu a biblioteca, o que fixou os planos. E, en base a esos planos, eh, pues, fomos argallando. E, fixamos moito o traballo físico. Nos non tivemos a sorte de que viñera Netflix a rodar unha peli, eh? Nos cargamos moito dun lado para outro e, eh, e eh, además tivemos a casuística de que este curso fixeron as obras estas de eficiencia energética e eh, cambiaron as ventas ou a, as luminarias, bueno e, eh, a verdade que que tivemos moito, moito trajín. Pero non, os medos, as preocupacións, enseguida se disiparon. A cando verdad. a traballar tamén se disipan, non? Cando se pon unha máis obra se disipan un pouco, non? E en Bisma, que? como foi? Bueno, eh, é unha verdade que cando diseches cal foi o, o, erro foi precisamente tardar en pedir axuda porque cando chamamos a bibliotecas escolares e viñeron a ver a Biblio e nos asesoraron sobre o que podíamos facer pois é verdade que, que si sí, nos surdiron un montón de ideas, porque nos acabábamos de mudarnos, tiñamos unha especie de aula de biblioteca e, e mudámonos ao salón de actos, deixou de ser salón de actos e pasou a ser biblioteca. Pero claro, tiña que ser un espazo que cando houvese algunha outra actividade tamén se pudese facer ali. Entón, bueno, nos deron un montón de ideas e, e realmente o noso erro foi tardar en chamar. <laughs> Entonces, eh, ben, bueno, moi moitos medos o principio de como organizarnos, pero, pero bueno, empezamos tamén o PFBP de bibliotecas escolares antes de empezar no plan B, e, eh, e eh bueno, asudou nos moito ter formación de, de Paco, de, de María, e, eh, e eh bueno, moi ben, porque nos, nos encauzaron, e, eh, e eh ben, ben. Bueno, moi ben, o sea que... A, a a diferencia un pouco o tardar en en pedir en pedir, en ajuda, pedir preguntar, si si, sí, sí, sí. no, e moitas Porque as ao llegar. principio ves ideas sensiais, como vimos hoxe, eh, pero diste dios, empeza, eh, ademais, claro, todo o que te chama atención é o máis novedoso, o máis bonito. Sí. Entonces mm. queres ir a por iso. e claro, estás olvidando todos os primeiros pasos. Mm. e foi como sentar eh decir, "No, temos que ir pouco a pouco." Eh e bueno, empezou a pandemia e tal e cual, pero bueno, fomos sentando as bases e agora empezamos robótica. Pero... Venga, venga. E vos que? Bueno. No en noso boiro. caso, eu non sei se somos un pouco inconscientes ou que, <laughs> pero medo, medo, non, non recordo <laughs> ter ningún medo. O que recordo de seus primeiros días era moita alegría. Cando chegou o aprobado o plan, vexía si o batiburrillo de facer o papeleo primeiro e tal, eso sí foi un pouco complexo. Pero así que estaba xa aprobado, a, a ledicia do equipo, eso que falaban, non sei quen era, era Chelo, creo, das caras ilusionantes de, do profesorado, era tal cual, vamos, en vernos era un poema, estábamos todas deseosas de facer cousas, e non tardábamos tempo en pensar era todo saían ideas correndo o grupo de WhatsApp que non paraba así que medos non dificultades si despois non o primeiro ano senón este ano porque houve un cambio de equipo eu non coordinaba a biblioteca o ano pasado estaba no equipo pero non coordinaba e pasamos de ser catro a ser dúas persoas horas entón aí O Medo xa chegou Eh, establecer horarios con dúas persoas solas, con todo o que xa tiñamos traballado, queríamos seguir facendo cousas e tal. E aí sí, tuvemos un período complexo, pero bueno, hai que recortar, non se poden celebrar todos os días, como decían antes. E fomos un pouco encamiñando este curso que foi máis complicado que o ano pasado. Uh -huh e de todos esos, eh, bueno, pasando un pouco, avanzando un pouco, cales foron eses primeiros pasos, non? Así que recordades como, un pouco como comentabas, non? decías que, que hai que empezar polo principio, hai que tomar decisións de decir, bueno, A mi, eu recordo o día que estive en con vos que tiñades un montón de, de dúbidas sobre un montón de cosas que pegabades nos tejuelos nos, te nos lombos dos libros había todo un rosario de, de cosas que eran de... e ainda estaba despensando si unha a outra, máis ou menos, digo, bueno, pero a ver igual tedes que pensar primeiro non cosas máis genéricas tal, e non tanto nestas detalles, e luego ya iré despensando entón Cales foron eses pasos primeiros así que, que recordades como eh, que o mellor, bueno, non sei, podedes, pode pensar que poden ser aconsellables un pouco, non? De decir, por onde empezar, non? Por onde empezastes vos a avanzar? Que, que digades, bueno, empeza, por aquí empezamos a avanzar. Este primeiro paso foi, foi útil e de aí fomos construindo, non? pois precisamente o día da túa formación, despois chegamos a casa e tiñamos un plano de biblio e despois de sair da formación chegamos a casa e empezamos a hablar por a falar por WhatsApp. Cambiei o plano en mandar bocetos de porque foi como un xiro de, no, non estamos facendo ben, porque era moita copia de ideas xeniais pero ti nos diseches, non, tedes un un espazo verde tremendo, tedes que buscar a vosa propia identidade. E foi aí como Sí. Agora buscamos, creamos o espazo natura, porque para nos, a parte da natureza da ecoloxía é moi importante no cole, entonces creamos ese espazo na biblio e, e bueno, foi creo que o primeiro o primeiro paso, paso firme, non, do, sí. do, do, do que que sí. que sirve como para que as cousas se vayan apoyando aí, non? Pasos que que poñen as bases, non? Sí. Eso está guai. Eh, que máis contades? A ver, outro que recordedes María, chus, bueno, collé de turno, eh. Eu creo que no noso caso o primeiro paso para construir foi de de construir. Ah. e foi eliminar moito. Eh uh -huh. claro, cando primeiro porque nos partíamos da base de que non houbera nunca un equipo formado, ninguna coordinación, e iso claro leva a deixarse ir, ¿non? e, e tamén de construir tamén é complicado porque claro, a xente di isto non, porque no? entran eh... moitas nostalgias, non? Tiñamos manuais que a verdade é que eran moi simpáticos pero non, sí. ninguén os collía ou cousas de... Claro, entón, o primeiro foi expurgar e eliminar e deixar espazo libre non? e pensar e modificar un pouco a Nos temos un problema un pouco nas cidades grandes que, claro, e no caso da Coruña maior aínda, e está mal que diga que é un problema, porque en realidad é unha vantaxe, que temos unhas bibliotecas moi boas na cidade. E, e claro, iso non axuda que o alumnado entre e que vexe a biblioteca como unha oportunidade máis. Non? E pensamos na idea que xa tiñamos un pouco un traballo feito nas escolas de idiomas. Bueno, supoño que todos coñeces as escolas, entre outras cousas, porque a maior parte dos alumnados son profesores. <laughs> e, non, seguro que moitos de vos pasastes por ali. Eh, temos unha, unha destreza lingüística nova a mediación. Todo mundo coñece a mediación, vos traballades a mediación en secundario, en primaria, nos traballámosla de unha maneira lingüística, tanto oral como escrita, e como é novo e temos que avaliála desde o ano 2019, un pouco estábamos todos como moi perdidos. E pensamos que a oportunidade sería enveredar por aí, levar a mediación a literatura, porque non estaba nos currículos a maneira de estudar a lingua para dunha maneira lúdica, digamos. E E pensamos por aí, entón aí empezamos coa formación, xa tiñamos un grupo de traballo que traballaba mediación e o teatro e pensamos, non, agora vamos con mediación e biblioteca. E fixemos marcapaxinas con, con sellos en todas as linguas, fixemos fichas fixa, de lectura, quer dicir, intentamos traballar iso, porque daquela nos non podemos traballar cos alumnos no espazo da biblioteca, agora sí. Pero naquela altura non se podía, entón traballamos un pouco para abrir os ollos do profesorado e dicir o material que aquí hai sí que vale para as aulas e non só o que está no manual ou o que. Entón, foi un pouco así de construir a idea que tiñamos de como funcionar. Eso é moi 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 interesante, eh. De construir e eh, facer sitio, non? Sí. Eh, e facer sitio tamén físico, eh? porque realmente a parte de, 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 de expurgación da colección, no? de, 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 liberar e de actualizar os fondos, eh, bueno, tamén é, eh? eso de, de alguna maneira tamén fai sitio no? para poder despois facer cousas ali que non se poden facer. Moi ben, moi interesante, eh? sí señor. E vos que contades? Cales foron esos pasos primeiros que... Ti mesma. <laughs> Eh, bueno, eh a ver, o noso primeiro que pensamos foi eh realmente eh a biblioteca do noso colexo eh xa estaba mm, funcionando como como un espazo diverso, eh no que se facían eh moitas actividades, eh quero dicir, xa estaba bastante ben xito xiña. <laughs> eh, é dicir, había un traballo previo eh antes de de entrarnos no plan B que, que bueno, supoño que sería un dos factor que, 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 se tivo en conta para, para, para poder entrar no plan B. Eh, entón, nos pensamos no, no local que temos, eh, quedámonos neste local, ímonos a outro, bueno, non había posibilidades de cambiar, tiñamos que quedarnos nese local. Eh, entón, eh, este é o local eh, no que queremos poñer o mobiliario, así tal como está, Eh, pensamos que non, eh por qué? Porque bueno, era un local que facía moito que non se que non se reformaba. Entón eh atrevémonos eh a poñer o chan novo. Mm, pois eh animámonos a iso, entón nos eh vaciamos toda a biblioteca. Eh a miña primeira preocupación, eh temos unha biblioteca baleira porque claro, está en obras. Pero eh, queremos que a biblioteca sega, siga viva, que todos os fondos sigan estando accesibles. Entón, eh, bueno, distribuímos libros por todo o colexo, eh, eh, eu continuamente, eh, os meus compañeros e compañeras, andábamos con libros de un lado para outro. Entón, eh, bueno, penso que... Eh, que iso que o conseguimos, que durante o curso, a pesar de, de ter a biblioteca patas arriba, eh, conseguimos seguir eh, facendo cousiñas. Eh, o certo é que foi que estivo ben o de, o de poñer xa, o, chan novo de, de madeira, porque iso agora dalle o local pois eh, unha calidez que, que o fai todo moito máis, moito máis acolledor. En canto mobiliario, pensamos eh, na versatilidade, sobre todo, mobiliario que, que nos fora fácil manexar, que nos servira para varias cousas, que nos permitira iso, eh, espazos para facer diferentes cousas. E eh, en cantos fondos, eh, pois sí, tamén tivemos que facer unha importante labor de expurga, porque, bueno, de feito, teño, temos bastantes caixas cheas de libros que, que, que retiramos. E... Eh, e contactamos ca, ca librería de BCRA, que é coa librería que temos máis próxima, algunha de Lugo, coas editoriais para ir renovando os fondos. E, bueno, no traballo de, de Spurga, eh, sí si que... Eu penso que, que sí si é importante ser cuidadoso, porque eh, hai libros que, que o mellor habería que retirar, Pero que ves que os nenos lles gustan esos libros. <laughs> entón, eh bueno, eh non sei, é laborioso, eh, o traballo de Spurga. Eh penso que que é un traballo delicado. Eh, delicado é necesario, delicado pero é necesario, é necesario, eh. É necesario. Eh, delicado e eh, complicado, non? Por iso ás veces eh, nos atopamos que en, en moitos centros, ás veces eh, este efecto, por exemplo, de cambiar o chan resulta moi benéfico para os procesos de avaliación crítica e de expulgación dos fondos, ¿no? Porque como hai que hai que quitar todo de ali, ¿no? Porque hai que quitar, como hai que cambiar o chan, hai que quitar os muebles e hai que quitar todo, e entón está xa expurgado 100%, e ¿no? sí, sí. a partir de aí comeza un proceso que, que, que nos chamamos de expurgar ao revés, non? Expurgo inverso que é moitísimo mellor, moito máis moito máis, digamos, expurgo en positivo, no É dicir, mm. Esos problemas que comentaba, comentabas, ¿no, María, de decir, hay este libro, yo recuerdo siempre en un colegio que tuvieron, bueno, que casi llegaron, vamos, no a violencia física, porque, no tanto, pero casi, ¿eh? por, por las mujercitas, de, por unos volúmenes de las mujercitas, ¿no? de mujercitas que, que había una compañera allí que, que se negaba a que salieran del, del, de la biblioteca, ¿sabes? no, no, esto tiene que quedarse. Y decían, pero si esto no lo ha leído nadie eh, jamás, ¿no? De tal, no, pero no, esto... bueno, una cosa, entonces, en ese cole, pues... Por... ao final acabaron facendo unha transformación que, que lle obrigou a retirar todo e despois e despois pensar, vamos, non, non vamos a pensar o que vamos a retirar, vamos a pensar o de todo isto que temos que valioso é si vamos, estamos convencidos de que si e tal, non? E isto que, bueno, pois fai moito menos problema, é moito menos problemático e se que, se alguén quere levar un volumen de mujercitas, pois, pues, os leva non? non pasa nada, pero non hai ninguén que se empeñe en quedarse, pois, non sei, con un montón de enciclopedias inútiles que non sabe como hacer con ellas e tal, non? Muy ben, nos quedan a experiencia de espeñeira que resultarías? No noso caso, comenzamos tirando tabiques xa, para empezar e iso aproveitamos aí tamén, como había que quitar libros e despois volver a poñelos no proceso de volver a poñelos algúns non volveron pero bueno, non pedimos moita opinión porque sempre cando pides opinión están estas cousas de este mellor non tires, así que fixémola así en bran, que non falábamos con ninguén, é perfecto. E despois, aparte de quitar ou poñer libros, organizamos, non? Organizamos por CDU, porque ainda estaba todo organizado por departamentos. E claro, houve que xa ir colocando todo según o número correspondente, ordenamos e sacamos do lugar protagonista no medio medio da biblioteca estaban os diccionarios <laughs> unha moneda de diccionarios que agora non utiliza ninguén entón quitamos os diccionarios dali e puxemos a parte que máis chama a rapaces e rapazas que viñen á biblioteca que a parte de cómic ou banda de señada, manga ese tipo de cousas quedou aí na, no lugar protagonista, no centro da biblioteca cambiamos mobiliario, xa se nos queda pequena outra vez a biblioteca, pero, bueno, agora mesmo a biblioteca xa non é un habitáculo, un espazo cerrado, agora a biblioteca é todo o centro, xa temos rincóns de lectura, eh, de xogos, eh, espazos creativos, eh, estamos en todas partes, estamos no blog, por exemplo, o blog, era Había un blog antigo que poñían así o libro de mes, de vez en cando, tal. Agora o blog ten todas as actividades, non? E decía antes alguén que os rapaces xa non leen o blog porque xa están en Instagram. Nos intentamos facer retroalimentación. Entón, no Instagram poñemos como titular, pero sempre ese titular apunta ao blog e poden ler o blog se queren facer un poquinho máis. E ao revés tamén, non? Intentamos facer, agora mesmo estamos facendo un concurso de fotografía por Instagram que ten que ver con traballo da biblioteca. Entón, mezclamos aí un poquinho todas esas cousas e así foron vale, as nosas vale, O sea, a ver, aí, aí, é que, bueno, realmente un pouco é un pouco tramposo isto de tentar, digamos, deslindar cal, cal foi o paso e o non paso, son sempre son varias cousas, non? E sempre hai algunha cousa máis de tipo, pois pues eso, físico, digamos, non? Un arranxo dos espazos do, da colección o pero tamén iniciativas e actividades que son as que, bueno, pois pues que impulsan, non? E moven e, e dan sentido a eses cambios, e eses cambios pois pues, sirven a esas propuestas e así se va desenvolvendo esa, pues, esa biblioteca que se expande polo centro, ¿no? sí. que chega a todas partes. Entón, igual podíamos falar, que era ese outro punto que tiñamos aquí, sobre as iniciativas, as actividades eh, especialmente que, que vos resultan o que vos resultaron neste tempo, non? As que decides, bueno, isto que moveu de verdad, o que puxe en marcha isto dunha maneira moi clara, sí. ou que especialmente satisfactorio, especialmente interesante, Si ¿sí ou non? Sí. Contade. contade, contade, contade que, vexo, vamos, estamos aquí con un silencio existindo esta este coloquio que penso que está interesante o que? Bueno, Paco estaba interesado en que eu contase sí. unha actividade que saía por aí antes, esa, mira a botica literaria. A botica literaria. E os Anxos, e os Anxos de Garraio. Os Anxos no. de Espiñeira. Bueno, as dúas están inspiradas nun nun autor Bueno, as ideas estas todas que aparecen para a biblioteca xurden de calquera cousa. Isto foi un día que foi o, o Centro Galego de Arte Contemporáneo a ver unha exposición e había un autor que facía cousas con libros. Entón tiña eso dos anxos polo mundo, non? E tiñan en, en fotografías de anxos coma ese por diversas eh, cidades entre la Santiago de todo o mundo. E dixemos, pois podemos facer os anxos de espiñeira para Nadal, que quedan moi bonitos, e foi a nosa maneira de facer o Nadal. E a outra, que era a bótica literaria, tamén era unha fotografía de uns frasquiños con mediciñas e tal. E dixemos, pois ximos facer unha bótica literaria, nos, nos, copiamos todo, copiamos de todas partes, do vosso blog e de todos os sitios. E así foi, fixemos un obradoiro creativo no, no recreo, cos voluntarios que temos, que os voluntarios nosos non son como os voluntarios que teñen a maioría, que van a catalogar ou a poñer, non os nosos, van a facer manualidades, basicamente, ou a facer teatro, ou o que se xa, pero non lles gusta eso de colocar libros, non é o seu. E foron a pintar uns botiños de cristal, porque estamos aí traballando moito con reciclase, nun proxecto de sostibilidade, Pintaron os botes de cristal e puxeronlle uns títulos de diversas obras e esas obras estaban relacionadas con algunha doenza. Eh, por exemplo, eu que sei, un libro que fose para o mal de mores, outro libro pois para a dor de cabeza, según a temática do libro. E despois fixemos eh, unha, unha escena teatral que gravaron en inglés, porque presentamos este traballo a alumnado de Erasmus que nos iba a visitar. Pero, bueno, esa non era precisamente a actividade que eu quería contar aquí. Ajá. Cando me decías cales eran as actividades así máis significativas do centro, hai dúas. Unha que foi así como a máis espectacular, a máis mediática, que foi o ano pasado, polo día do libro que tiñamos o lema este de xeografías lectoras, non? Uh -huh. Entón, bueno, estábamos neste contexto de pandemia, cos rapaces non podían sair a ningún sitio, que non se podían xuntar, nin entre eles, ningún, nin con ninguén, nin lle nin podía vir ninguén a facer un encontro, todo era por videoconferencia e tal. E queríamos darlle algunha sorpresa para o día do libro. E ocorreuse nos contactar con escritores. E, curiosamente, a resposta dos escritores foi espectacular. Sí, sí. Eh, contestou unha xente como Vargas Llosa ou como Isabel Allende. <laughs> Empezamos a encher o mapa mundi de escritores que nos ian contestando de China, de Australia, de, sí, de todas partes. Ou ben mandaban un escrito adicados nosos alumnos, os papalibros que é o noso club de lectura e tal, ou vídeos mm e montamos unha gran exposición na planta baixa do centro, nun espacio así moi diáfano e tal, e fixemos un, un mapa interactivo tamén, unha versión interactiva desa exposición, coa a biografía de todos os escritores, as obras máis importantes, e despois fixemos como unha especie de visita guiada con todos os grupos, a ver eso, bueno, as caras dos rapaces cando, <laughs> cando viron un, unha mensaxe de Jordi Sierra e Fabra, con un lote de libros que mandou, que acababan de ler ese libro no, no club de lectura, eso foi espectacular. Tengo lo grabado en vídeo, poder ver as caras dos rapaces. Bueno, como que... Porque sentíanse protagonistas por unha vez, non? Despois dese tempo tan complexo que, que estaban vivindo. Eso foi como máis espectacular. Sen embargo, actividades que era moito máis pequena, pero que eu penso que foi como a que marcou un punto de inflexión en todo o que fixemos a partir de aí foi por un encontro que fixemos con Agustín Agra. Limos un libro que é Silencio, para que non o no lese, é sobre científicos. aparece pois, Kepler, Newton, que sei, científicos de, ao longo da historia. E o que fixemos foi traballar eh, co croma, Eh, os rapaces disfrazábanse deses protagonistas, deses científicos, eh facíamos unha escena do libro, lián un anaquiño pequeno dese libro, e eh, fixemos unha montaxe que despois lle puxemos o escritor cando vou ao encontro. Non foi unha actividade tampouco tan espectacular como a outra, pero sí que eh a acollida por parte do alumnado foi tal, eh o autor tamén que tan contento que dixemos por aquí é por donde temos que seguir traballando. E a partir de aí, todos os libros que se leen no Club de lectura teñen algunha tarefa, algunha cousa, isto de vivir o libro, non? De, de, estar metidos aí no, no, no meollo do libro e facer o seu e ser os protagonistas el crear, da historia. E crear, eles, escribir, es... eles, etc. ¿no? Sí. Que interesante. Sí, a verdad que é espectacular, eh? a idea é ah, esa. <laughs> Imos a copiar. No, muy, Todos somos rapaces, os rapaces demandan. Muy, muy interesante. Porque además nós estamos coñecendo un problema. Digo, digo unha cosa antes que antes que, chuse, solo solo unha, non? Que me que me parece moi interesante esta reflexión sobre que as veces as actividades que máis máis vistosas ou que o mellor teñen máis repercusión incluso porque desta desta actividade vamos, eu acordo perfectamente, de mirar nas redes sociales, porque sí. era como moi llamativo o que pasou aí, sí. non? Pero en cambio, esa outra máis copiada, non, sí. unha cousa máis de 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 cole, de instituto, ben feita, pero pero mellor non tan eh chamativa é a que realmente vos marcou sí, un cambio de da, cambio de de, del, de empezar de, con metodoloxías eh, que se apoian sí. pues, nestas transformacións, non? Eso está moi interesante. Eh? Chus, decías. Digo que unha das intervencións que imos facer este curso é precisamente poñer un espazo con croma para para facer iso, creacións audiovisuais que nos non temos. Entón, é un dos espazos que que queremos crear na biblioteca, porque bueno, párcenos moi interesante. Eh, pero nos eh máis que visual, nos fomonos polo, polo audio. <laughs> porque no, no nos cole eh, das propostas que se fixeron durante o curso a que tivo máis éxito e segue tendo máis éxito é a radio escolar. Eh, a verdade é que foi, foi un acerto, porque desde, bueno, no plan de formación eh, optamos por iso, por, eh, por formarnos en poñer en marcha Eh, unha radio escolar. É eh, o certo é que tivo moi boa acollida, tanto entre o profesorado como, como entre o alumnado. E, eh, eh, ademais, que temos a sorte de que, eh, bueno, tivemos a sorte de que viñera Paco a, a axudarnos na, na formación, que encauzou moi ben, moi ben o traballo eh, nese sentido eh senon que ademais eh o o profesor de música do noso colexo pois eh domina moito o a edición de audio, eh, entón está moi implicado eh e colabora moito, non, na na posta en marcha deste desta actividade. No noso colexo, como somos pouquiños, estamos pouquiños en todo. Eh, estamos todos en todo. É eh dicir, temos un club de lectura tamén, que é tre, os tres rayois, e eh, eh, está todo alunado nos tres rayois. <laughs> e no equipo da biblioteca está pois, pues, tamén case todo o profesorado, e eh, o que non está, máis de valer a estar, porque é eh, como se estuera, porque <laughs> como andamos todos pa todo, pois... Pues. Bueno, entón, eh, con respecto á radio, que, bueno, a nosa radio é Radio Castaña, eh, pois pues, o que conseguimos, o que conseguimos ca radio E, e que mm, facemos o, o produto e o podcast. Eh ese podcast mm, é resultado na maioría dos casos dun traballo interdisciplinar. É dicir, pois mm, propón un profe dunha materia, propón un tema, os profes quelles apetece súmanse e e ademais tamén potencia o traballo entre diferentes etapas educativas. Porque, claro, nos temos desde infantil hasta secundaria. E, entón, iso crea, está creando, eu creo que isto ainda vai dar máis de sí. E, está creando uns hábitos de traballo, unha maneira de traballar no colexo, e, a verdade que, que é moi agradable. E, bueno, eu teño ido falar moito, e teño ido a moita formación de traballo por proxectos, eu penso que nos estamos acercando. <laughs> o vimos indo hacia aí, hacia, hacia, esa, hacia esa dinámica. Eh, e, logo, outra actividade que tamén ten moito éxito foi, eh, bueno, nunha ocasión eh, ocorreuse nos eh, signar unha canción, eh, bueno, un, o, o empezamos por, para o 25 de novembro la Puerta Violeta, que probablemente se fixo en todos os coles de Galicia, <laughs> eh, eh, non, con o noso alumnado tivo moito éxito, gustou e yes, moito. Entón, eh, é unha actividade que, que facemos todos os anos. Este ano fixémolo con Rosalía, signaron unha canción de Uxía, eh, na que interpreta un, un poema de Rosalía de Castro. E, eh, eh, bueno, a verdade é que o alumnado Eh, implícase moito nestas, nestas dúas actividades, serían así as máis salientables, bueno, entre moitas outras, claro. Bueno, pero as que, o mellor, non, Mas sí, os, son as que... Os produciron o mellor eses cambios metodolóxicos e inicios, non? Eu quedaba, estaba un pouco sorprendido, ora estaba un pouco abrallado, eh? porque pensei, estaba entendendo que intentara designar unha canción de Rosalía. E digo, dios, pero se si iso é es dificilísimo de entender hasta sin signos, non? Como, como farían, eh? Esa, esa, eh? Pero non era, era sí, Rosalía era de Castro, verdad. era, era outra cosa, cerebro. eh? me estaba liando. Era un poema de Rosalía de Castro. Sí, sí, non, o sea, despois entendí. De un Eh, San Pedro de Bisba na Coruña en xeral, que pasou? Que contades? Eh, bueno, non sei, igual para min, igual para ninguén máis, pero para min eh pode ser que a actividade que máis me gustou foi a votación. O ano pasado empezamos a tra eh fixemos un proxecto documental integrado eh e eh, bueno, empezamos a traballar bastante en conxunto, sen intención, pero bueno, foi casando bastante, había varios proxectos, eh entonces decidimos eh plantexar dende todos os equipos un proxecto común para este ano. Eh, escollemos dous temas con intención de que os nenos votasen o que nos queríamos, pero bah, pero nos propusemos bah, lle dous. Eh, despois fixemos unhas votacións. Os temas eran os inventos e as olimpiadas. Eh, e, bueno, a min, para, eh, fixemos uns vídeos de presentación, e despois houbo a xornada de votacións, foron votar, houbo o reconto que fixeron os nenos de sexto, como xa non iban a participar. E, bueno, non foi nada chamativo, pero para min, mí bueno, foi unha actividade moi chula porque se involucraron todos e unha alegría cando gañaban as Olimpiadas vamos, tremenda e, entonces os nenos estaban moi contentos e, esa, este ano xa viñan cunha motivación extra porque como o escolleran eles pois realmente e ademais, eh, claro, é un, unha temática que nos dá para para que traballe todo o cole porque traballa educación física, traballa normalización lingüística, eh, facemos para olimpiadas, despois para a semana da muller trouxemos a, a, a mulleres deportistas, Eh, bueno, unha actividade moi chula eh, dentro do, da Semana da Muller, bueno, porque nos xa dedicamos unha semana, porque senón nos dá tempo, eh, todas, todos os cursos tiveron a unha muller deportista, veu un, ata unha da, que foi aos xogos de Río de Xaneiro, Eh, pero para os de 13 e 4 eh, foron as nenas de quinto e sexto que practican algún deporte federado as que expuseron bueno, pois, que deporte practicaban e se explicaron e eh, a verdade que o fixeron de maravilla, prepararon eh, prepararon presentacións trouxeron un montón de material e se explicaban o que facían e bueno, eses momentos igual, non sei non son moi espectaculares, pero... Ah, pero son significativos e sí, bonitos, sí. educativamente son inolvidables, está guai. Eh, bueno, o feito de que fagades un proxecto documental integrado anual e eh, que, e eh, que digamos, que, que participa alumnado, non? Na... na que vayan escollendo as temáticas que se estudian cada ano no colexo, que eh, xa, digamos, asambleario, eh? María, esto da Coruña se está ponendo... Eh, ese rapaces van a ser un peligro cando vayan ao instituto e de aí para va adiante. Van a exigir cada... Vamos a ver. E María, que, que a señalarías? A nosa particul... Nos temos unha particularidade que, da que xa vos falei, pero ademais é que, claro, temos 11 linguas distintas. Os departamentos son moi diversos. En inglés son un exército. En árabe son tres. Eh, en ruso son dous. Eh, casi dous e medio. Claro, non podemos partir dun proxecto único para toda a escola, eh, mas sí si partimos dun, dun fío conductor. E aí sí si que o grupo de traballo, o PCPP, sí si que nos permite integrar as máis profesorado, porque no que é o equipo de biblioteca e as gardas, es, están toda, todas as profesoras de inglés, que non, somos todas mulleres, e dúas que somos de francés e o resto é imposible porque por horas non poden estar ali. Non temos moitas coordinacións, moitos niveis diferentes e non dentro do equipo de biblioteca non podemos vernos todos. E por iso, para nos, facer unha formación na que poder tirar de, de departamentos que o mellor non están representados en número de alumnado, pero sí en motivación. Porque, curiosamente, cando facemos actividades, descubrimos que o alumnado de xaponés está moitísimo máis motivado que o de inglés. E, e dan proxectos, eh, por exemplo, este ano fixemos un concurso de book trailers e o que gañou foi unha rapaza noviña, que unha alumna de xaponés que fixou un book trailer espectacular. E que para nos foi unha sorpresa, non? e dismo, pois é que, ao mellor, hai miles de alumnos de inglés e non somos capaces de tirar deles, precisamente por iso a motivación funciona de outra maneira. Uh -huh. E para nos foi unha oportunidade excelente, e supoño que para todas as escolas de idiomas, aquí hai dúas compañeras de Monforte e de Vila García, que este ano fose dedicado a oralidade. Porque <laughs> o noso alumnado está motivado para falar. De feito, cando veñen os clubs de lectura, o primero que lle dice, e por que veis o club de lectura? Porque quero falar. <laughs> o da lectura non lle se interesa tanto, curiosamente, porque diz, e por que lle gusta ler? No, non, non so, só, é porque queren falar. E as, o libro é unha excusa para falar e para desenvolver, iso, no? e así en petit comité non é o mesmo que en clase, en clase estamos moi centrados nas tarefas dos exames, e a realidade é outra. E e foi doble casualidade porque temos unha, unha persoa en árabe a xefa do de departamento que fixe unha tese doutoral sobre os contos e cando tiñamos xa do proxecto do ano pasado porque o ano pasado fixemos lectura de poesía eh, tiñamos xa algo de que eu fixera en Badaxo Zayanos unha actividade na Feira do Libro que foramos da escola a contar contos para os nenos. E evidentemente, algúns entendían o inglés, Poucos entenderían o francés, mas tamén contamos en alemán. Então, había como unha fase previa de explicar certas cousas, contos que os nenos coñecían, pois, por exemplo, ese da Oruga, de Eric Carlos, sí, adaptados á linguaxe. Iso é o que nos facemos na mediación, realmente, adaptar a linguaxe en función do público, nunha lingua estranxeira. Iso para un alumno é bastante difícil. Então, dixemos, isto temos que seguir. E cando vimos que era sobre a oralidade, e e Celeste, esta compañera de árabe, dixo, jo, tiñamos que traballar todos o mesmo conto desde culturas e linguas distintas. E ela dixo, cincenta é un bo conto. E uh -huh. entón chegamos as, chegamos as jornadas de bibliotecas escolares, unha colega máis eu, e vimos que Pep Bruno contaba cincenta grega. E <laughs> <laughs> entón dixemos, no, pois isto é eh, o sinal de que nos temos que, que ir por aí. E, e a verdade é que o conseguimos. Eh, non colaborou todo o mundo, non coa mesma porcentaxe, pois como sempre pasa, porque o noso alumnado ven as aulas e ven despois de traballar, ou ven, quero dicir, é complicado. Non a, a duras penas podemos exigir que continúen desde o nivel A1 ata o C2. Imaginade, nove anos, eu propia, sempre lle digo aos alumnos, admiro vos porque eu nunca fun capaz de facer isto como alumna. E entón, aí hai un, unha heroicidade dun alumno. Mesmo temos alumnos que están en varias linguas. non E o grau de motivación é alto, pero non podemos obrigalos a facer según que cousas. E isto funcionou, porque eu creo que O profesorado, dase conta, eu teño un lema na vida, é que cualquier excusa é boa para facer. Ten, temos tendencia a dicir que sempre temos moito. Nunca vamos ter menos. Eu non levo moito tempo no ensino, pero nunca vai haber menos traballo do que hai agora. Sempre vai haber máis. E, e entón, é as excusas estas de que a xente me dá, porque, claro, eu vou por aí atracando a xente nos corredores. E entón, os colegas, dime, júe, que este ano teño que traballar a aula virtual, xa sabes, jue é que este ano temos probas libres en febreiro, e digo, a ver, nunca vai ser millor que este. Entón, o que temos que pensarnos é que excusa podemos facer para motivar primeiro o profesorado e esa frase que usa moito as nais de de paso que vas. <laughs> pois de paso que vas, que miña nai sempre decía nunca te levantes e fagas unha viaxe de balde. Non? De paso que vas, leva algo. E, e eu creo que ese é o, o, o lema que temos que usar para que a biblioteca entre na aula sin ter que levar os libros ali, non é iso que queremos. Queremos que a multiplicidade de uso chegue ao alumnado, porque o alumnado de club de lectura, lembro que María, cando veo a escola, dixo a mellor, é que os clubs de lectura funcionan sós. E é verdade que funcionan sós, porque, claro, funcionan sós. De feito, algúns dos nosos clubes, eh, o de xaponés e o de ruso, funcionan gracias ao voluntariado do alumnado. Os alumnos levan todo. Porque claro, eles xa teñen a motivación, pero nós temos que tirar por aqueles que pasan por diante da porta e non entran. Eses son os que a nós nos interesan, ¿no? Uh -huh. E aínda estamos un pouco nessa fase. Mm. Uh -huh. uh -huh. ¿eh? Cuantas cosas que interesantes, ¿eh? Podíamos ir facendo a mellor algo parecido a María que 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 de alguna maneira, pues bueno, nos deu un consello, non? Algo que, que pode servir, non? Que nos pode servir para todos esta, esta parte última, non? Que, que sería o mellor último por, por facer unha última intervención, porque xa temos o tempo en riba, temos que ir rematando. Entón, vou pedir unha última intervención, algo que diríades para terminar, non? Para, para rematar esta conversa, que lles poda, que pensades que o mellor tamén pode servir para todos. Bueno, o principal penso que é rodearse de xente que diga que sí. <laughs> Eu teño unha compañeira no equipo que todo o que lle propoño é imos a la. <laughs> sí que podemos, veña, vai. Entón, eso é fundamental, se te xente que che di que non, mellor vai por outro camiño. Eso por unha banda. Por outra banda, os rapaces son os protagonistas, sempre. Eh, hai que contar con eles, hai que escoitalos, hai que falar con eles, hai que ver que o que lles gusta, que non lles gusta e intentar enganchalos por donde lles vai buscar ese camiño é nada que pagades cousas que non teñan desmedo que As sor... os sorrisos dos rapaces é eh, o que pagan todo o traballo que facemos que é moito, porque é moito pero ao final velo que che piden, que acabas unha cousa e xa che están pedindo a seguinte eso é fantástico e paga pena moi ben moi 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 ben as tres ideas Pero para min vamos que son es moi interesantes eh chus Sí, sí, a verdade que iso que acabas de dicir de eh, rodearte de xente que di que sí, sí, a verdade iso é importantísimo porque que teñas compañeros e compañeras que que, que bueno, que están aí que, que colaboran en todo que, vamos, iso é, é, é moi importante Eh, bueno, eu eh, teño que pedir disculpas porque eh, eu aproveitome moito de todas esas aportacións do foro na da rede de bibliotecas escolares. <laughs> eu aconselllomos que que bueno, que que consultedes ese foro e eu en cambio, pois non non aporto, entón eh todavía. Teño eh? que comprometo. Todavía com hai un, de... un prazo para para empezar a, a, a compartir, eh, está eh, es eh aportar. Eh claro, en relación ao que decía... Ay, María. María, María de que claro, que que amiga que me reñen porque non salen da biblioteca. Eu ah, claro. nós temos un patio estupendo, eh estamos nun entorno espectacular. Eh eh é certo que o noso alumnado em eh, estar na na biblioteca porque, porque se atopan a gusto. Entón, eh, tamén iso, non? Eh, facer que o espazo eh, se xa acolledor, eh, eu o que escoide aquí, eh, iso, non? Que, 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 bueno, que as bibliotecas escolares que, que estamos formando gracias a a, a toda esta rede a que temos a sorte de, de pertencer, por pues son bibliotecas nas que os nenos e as nenas eh, queren estar e eh, eh, dai, bueno, pois saen as cousas que saen tan, tan chulas. Sí, señor, moi ben. Bueno, ou aparte dun bo equipo, que claro, é fundamental, eh tamén diría eh implicar e coordinarse co resto do do profesorado. Nós este ano estamos a facer unha especie de mini reunión informal de coordinadores de equipos, entonces así é unha maneira de que todos se impliquen un pouco. Entón, os de educación física fan isto, de inglés proposxe unhas olimpiadas de, de inglés, de spelling, de, eh? vas proponendo así, entón, bueno, vas implicando a todos. E despois, cando pasas a, a circular coas propostas, sempre poso o asterisco de estas actividades son voluntarias. <laughs> entón, ti non obligas a ninguén, nin estás presionando. E, bueno, pa o que quere, pero ao final todo mundo acaba participando. Home, claro, si é importante coordinarse para que non se pise unhas actividades con outras, nin asa unha sobrecarga, tampouco é cuestión de nos odia da poesía, disemos o seu odia da poesía, imos celebralo, o 8 de mar, o 8 de abril. Porque que pasa agora a xente está, bueno, acabamos de ter a semana da muller, estamos un pouco agobiados, entonces pois pues, propuso esa actividade, pero levarase a cabo o 8 de abril. Entonces, bueno, eh, non hai que sobrecargar para que a xente participe, claro. Uh -huh. E ese labor de coordinación, non? De, de, de integrar, sí. que é algo que, que non sempre pensamos, non? Que a biblioteca pode ser un, un factor como moi positivo nos centros como factor de, de integración, non? Donde se poden integrar esforzos de moitos equipos e integrar tamén, bueno, pues esas disciplinas e todas estas... María, queres pechar con algo máis? Un último... Pues, non sei, eu creo que o contrario do que dicía desde que hai que rodearse de xente que diga que sí, a mí me motiva máis a xente que me di que non. Porque, sí, porque a xente que di que sí xa conto con ela. E entón xa sei, pois eu teño unha serie de afinidades selectivas con xente do meu centro, pois con Núria así, ela fai un proxecta, pois a Carmen fai un ituín, e xa sabemos que nos vamos traballar xuntas. E iso xa se fai xo. Interésame máis a xente que di que non porque a esa xente hai que intentar convencela de outra maneira e, e hai que pensar que é verdade que nos e vexo e reencontrome con xente aquí que sei que o damos todo, porque nos vimos noutros centros e noutras circunstancias e estamos sempre nos mesmos araos e dando todo. Pero nos que estamos dispostas a darlo todo, temos que rodearnos de xente que está disposta a dar un poquinho E entón, esa xente é a que nos interesa nas bibliotecas. Este que ven só uns meses, que é sustituto, pero que está guai porque ten un perfil que me pode instalesar, pois pues nos tivemos o ano pasado xente, unha profesora de árabe que viña de traballar con refugiados, e quero dicir, hai xente que ten perfis moi interesantes as que lle vou dicir ven aquí un momento e falasme para a radio cinco minutos, vale? xa está e con iso, con eses pouquiños vamos facendo un moito e é non ter un proxecto claro, hai casos pero non noso caso en concreto insisto niso, é mellor traballar os poucos sobre un proxecto xeral porque temos unha idea de como queremos ir pero vamos con todos deses, cos que veñan son un pouquiño, cos que as... O ano pasado que non, pero non xo teño en conta, vente. e, e <laughs> así un pouco ir construindo e sacando o bo de todos, porque creo que é fundamental e co alumnado tamén funciona iso, porque, sí. en fin, é así. Bueno, pois, pues, Non se me ocurre mellor forma que de terminar eh? Dovos as gracias ás catro Porque realmente eh, Fixestes unha reflexión dunha fondura E dun interese que creo que Que habrá resultado para todos Tanto como para min un, unha delicia eh? Moitas grazas e gracias a todos Vale